situación sociopolítica das tocadoras. Afirmación que somos as tocadoras como transmisoras da lingua galega. Mellores métodos, que problemáticas poderíamos ter con respecto á transmisión das coplas e, sobre todo, das falas. Nunca mudaron o seu idioma e a día de hoxe siguen falando este maravilloso idioma, así que, por favor, non nas esquezamos nunca e non esquezamos nunca o noso idioma. Minha nai naceu no 1905 e xa me falaba das festas das casas. As nosas nunca foi reconocida como seráns, como fiadas, como ruadas, sempre foi a festa das casas. A pandeireta para min é, non sei, a cousa que me gusta máis do mundo, creo, tocar a pandeireta. E empecé un pouco música porque animada por... Van cuestionarnos a orixe do que cantamos Falamos da educación para os nenos, pero os primeiros que temos que educarnos somos nós. Considero máis pandeireteira que bailadora. Eu bailaba tamén. Ai, se souberás como teño, ai, o meu corazón por dentro, ai, unha fala non me dabas, ai, non tiña lo atrevemento, ai, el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 
este que é o cantar, o falar, pero como escribir. E que a copla que estamos aprendendo, porque é riqueza, é... Moi contentas e moi agradecidas. Moi contentas delas, de todas. De todos vos. Pasástelo ben. Pasámoslo moi ben. Pero quedaron moitas cousas que contar aínda. Que quedaron moitas cousas sen contar, claro. Quedaron nosas coplas picantes que igual agora non salen tampouco. Non salen tampouco, esas non A ver, Ainas, É sentir, que eu creo que tamén iso é fundamental. Sentir a lingua, sentir a cultura, para formar parte dela. Traballamos para colocar unha semente de futuro que seguramente non sexa inmediata, pero que veremos nalgún intre e que temos unha conciencia individual e unha responsabilidade individual dentro dun colectivo.